E que xa non solo é que sea... Oye, oye. Joder, pero é que hasta ahora non me metió 8 goles antes de 2 minutos e medio. Ata agora chegaba aos 10 e paraba. É que sabes o que me pasa a mí? É o que noto que sempre me pasa. Que cando quero... Verdad. Se fala, va o segundo salto. Eu cando quero facer un segundo salto para un lado, sempre me equivoco. Puta Sempre vou macho, para diante ou para atrás. espera un momento, yo. Bueno, Eu tamén me equivoco, que a veces que con saltar... Era visto. Fui directo. Debo poder igual. O sei eu, non vai fazer como dixes tú. E vai, eso estiveste preparado, que se che daba, non? E vai, Hostias. Pero isto que é o baloncesto. A ver, veñas. Ai. eu que me matou onte. Que me meten máis de 10, non será pa tanto. Eu, como que non? É que non... É que vas con ese cono representando a Arbeloa. Claro, vou como Arbelotti, entonces que como Arbelotti. Así, Non gano ni de Europa. e vai, e vai. Puta vida! Bueno, desos teño feitos meu, Así que... Nada, ese que vai igual. Xa non chego. Paro, vou ter que quitar o coma. Palizón. a tope. No. Un 11. Solo che falta un Umbra para empatar. Non te jode. Madre mía, Eso pasaba a mí monte, tío. Eu xoguei sobre as 5, xoguei contra un que lle pasaba todo o tempo. Vale. É que el fai con nós o que quere, tío. Porque é que nós poñémolas en bandexa, tío. É que a mí dame rabia porque É que nós puñemos xa, en plan decimos, veña, mete que xa podes, mete. é que moitas veces non ten que facer, non é que se tiña que matar, é un defensa son tan malo que a veces xa ya deixo en bandexa. Ay. 12. Cabrón, vaya Non eso. che deixo eu. Eu descubrí que hai veces que é mellor tocarlle os collóns ao outro coche, sabes, empujar ao outro coche que ir a polo balón. Non, é boa verdade. Porque ir a polo balón non me sirve para nada. Ai, Dios mío de mi vida. Outra nova paliza. Ui. Merda. Oh. Non me quedo quieto, mal, mal, Que toque sutil. Cago, Que toque sutil. Espera, Abre un marcador aí. pa dentro. Cago no puto. Eu vamos. Vamos. Tanking like a motherfucker. Veña, mete aí. Aí vai, ese tipo de balón. Aquí, coño, son gilipollas ali. Por que non llegou a dar? Total, por que? Non, rebota. Veña, aí está el, colar. Por Dios, que me botou. É que hai veces que é mellor para despejar así é mellor non despejar. Yo, bueno. E cantas eu teño feito así contra as CPUs. Pasa que as CPUs fallan. Ai, se vai, xo é elas. Aí vai. Non deixa. Ay, cabrón. Tamén. Veña. Veña, verás que marcas. E eu tamén, suerte. Veña, reci diferencia. Trátase de tirar a portería. Cago na puta. Última hora. Oh, ouch. Ouch.
que Alex está concediendo un respiro. Hostias. Ay, madre. Ojo, ojo. Ojo, cuidado. A huevo, ojo. Uy. A ver qué. Ese control, Es que chaval. identifico-me tanto con eso. Ese control, chaval. Y a propósito, todo. Ojo. No, eso no hay. Esto es o Alex está relajado. Veña, dentro. Nada, nada por tu. Usando tu volta, como tú quieras. Hat-trick. Bueno, yo tengo su partido y no lo. Dios, como mucho. Chove, no tiene un chove. Igual. Yo tampoco, está así. Tiene un chove na viña. Come, tamén é verdade, sempre come. Tamén a ver que chamos de chover. Aquí toda a tarde que estou facendo o tempo. Veña, Brais, que tens que meter o gol do honor polo menos. Se non, non No. sei. Por onde terías que pasar? Por debaixo de que mesa? Pero na miña casa, non te podes dejar un chumbido chamos de baixo da mesa da cociña. E ven tu anai ou alguén e di, este que vai? Este rapaz vai. Este rapaz Vai da súa vida. fixo mala comida. Ah, pues. Oh! ¡Mima! Por onde pasaches, chaval? Ah, pensei que... Mima! Así polo lado. Pensei que pasares entre a bola e Alex, tío. Quedei pilladísimo. Xa Iso era molaba. Era sobrado. Oh. Esa bicicleta. Oh, oh. Xa vestido que valeu. Oh, oh, Ai, ouch! Salvando aí Brais. Veña Brais que me marca. E veña tamén. Ouch. Estás solo, non hai nadie que remate. Oh! Hey. Que pena. Nice shot, nice shot, nice shot, Nice shot. nice shot, Cuidado. No, no. Oh, que na verdad que estaba lexo. nice shot, nice shot. Oh. O mellor é o Tamén chat. cousa que non pueda chatear o que está mirando. Ah, non podes. Non pode. Cote, no? Pues, De nitro. Pues como dice o botón. verdad. E marcha atrás aí todo sobrado. Ojo, ojo, ojo. Ei, que queda aí no aire. Ouch. Veña, a de Dalmiño. Ojo. Ojo, cuidado, que esa vai para dentro. Uf. Oh, que me paso. Merda, que cojones estou facendo? Non sei que pasa. É que eu paso ni da bola sempre, tío, porque sempre vou máis rápido que a bola. Eu non son capaz de levala comigo. Ouch. Ouch. Vais impedindo a media docena de goles. Ouch. Que pasou? Que pasou? Que fixemos os dous aí unha tontería. No, que quedo no aire, no? Oh, bicicleta! No, Golazo! Segundo hat-trick. Mira, quedei no aire, non me podía mover, chaval, que estaba sin turbo. Me cago en Dios. Ouch. Oh, ouch. Pues condicionáis shot, hostia. É que motosierra contra cono. Home, é que vamos Na a falar da motosierra. motosierra contra a Arbeloa. Me cago na puta, né, que me fixo. Oh. Cabrón. Oh.
El segundo, veña ahora que no se da tiempo. Tío, ¿a qué? ¿A qué me meto? Ah, ¿No? se ha marcado. Ahí va. Bueno. O séptimo de cada varillo. Non deixo chegar aos 8, a saber como nos mete. No te jodas. Se o mete rima un cacho. En 2 segundos se vi meter gol. Oh! Aí va. Uf, Palizón! tocou un unicornio. Merda, non como coñer. Palizón! Oh. Oiches, pois 7 goles ainda é o meu mellor resultado hasta ahora, Sí, pero ti non marcaste ni uno. O sei xa. Soja de vos, respetuoso. Veña. Salimos. Pero va a ganar pista, claro. Esta vai ser moi graciosa. Sí, por eso. ¡Merda, tío! ¡No! Ya empezamos, ¿no? No, así non vale. É que ves, tío. É que me metan por mancada vale, pero ese tipo de cousas xa me joden un montonado. Vamos aí. Vale, veña. É que me pone nervioso nesa situación. Pero se fose Alex xa me houvese quitado, tío. Acero o freno. Non, porque eu vou a deixala, sabes? Eu non me vou arriesgar. Ole eso. Ole. Ala, volta merda. En serio? Isto non pode estar pasando. Pode carallo, pode. Isto non me sale outra vez. Pode carallo, pode. Digo, veña. Norris al rescate, no cae. Dios, cuántos píxeles. No! Uf. False unha cámara de 2x3. Pero de nada. No! Pero que cojones? Non foi aposta, pero funcionou. Cantas veces me pasou antes? Eu xe vai a poner. Nada de dar por cu. Ay, mi madre. Veña, a facer o tronco. Epa. Que contra as DPUs non é a primeira vez que tiro un balón á portería e por ir demasiado rápido acabo parando eu. A mí pásame non solamente contra as CPUs, Xa, pero digo, contra as DPUs é tipo. Eso es No! Son malísimo! Sacache la trayectoria. Sí, pero chegaba xa ela, se non me dá. No, tío, que son malísimo! Rayos Manolo. Rayos. Non eres ti solo. Teño que recordar. É que lle iba a dar mal, entonces. Merda. No! Madre mía. Palizote. Do Manolo. É o cono! É o cono, tío. Teño que buscar o O cono. cono, sí, o cono é un handicap, Foi poñer o cono, chaval. E empezar a manquear con tiro ao mar. Es un cono. Es un pai. No! Corre! No! Dios. Ay, Te tardaba. Que mancada, tío! ¡Viva! Me pasé por diante, tío.
valió? Madre mía. ¿Cómo valió? Cabrón. ¿Cómo valió? É que eso tamén non teño feito eu. Moitas veces quedar retagado. E esperar que lle digo outro. Cállate todo outra vez, que cabrón. A ver, para parar a veces é mellor que collera da de frente. Como te pases, cagaches, tío. Que tenme pasado, me paso por abaixo, que me paso por arriba. No. Merda, se vai entrar. E eu tamén. Xogo aéreo. Piso. O facer o ridículo, mellor non fago nada. Merda! No! Menos mal que eres mal. Que non agachado na portería, vaya. No! Mierda! Ah, No! Como que non era? No puede ser. Dios. Sí que era. bueno, esto está más reñido. Non te jodes. O outro sudor. Merda, tío, que me paso. No! Non tamén. Temos aquí dormir normal. Un duelo de titanes, chaval. No! Non pase! Parece dos box, no puedo ir por eso. En serio? Non me extraña. Mi Si madre, dices no, que que... me extraña. Buah, Extraña nada. son malísimos, tío. Se pueden haber parado perfectamente. Tienes que ir más pasque. Nada, tío, xa non mal. Bueno, cada boca que antes iba gustes un. Xa, pero creo que tamén tuvestes moitos errores. E se sustendo. E máis tuve en todo a favor cando se me puxo o Valorant. Fuera. É que eu teño que esperar a que este no chan, que eu no Aines non son capaz de controlar. Si, oh, veña gol. Bueno, en serio, tío. Pero mira, mira. Y aún. Eu sabía entrar. Quería darle, tío, pero eu pensei que non iba a entrar, tío. Ai. Xa nada, xa ganaste. Bueno, 50 segundos, no te puedo meter 3 goles. Sí, ó. Oh, hai outros 3. Que patético, tío. Porque pensei que iba a mandar a cara aí, pero tampouco pensei que... Mi mal, tío. Non pensei que me fosse alejar tanto da puta bola. Ah. Ese es tu... Xogo aéreo. Basta! No! Xe gol, non teño turbo, xe gol. Esto é o que fai Alex, en plan, tanto de, pa portería. Nada, que sin turbo xa, iso xa non alcanzaba. É que eu esas así que van recto, moitas veces nas quero tocar porque as cambio de trayectoria. Puede pasar. Pero no caso de Alex, por exemplo, xa é imposible que non a poida tocar, porque se non a toco xa vai colleré. Dou moito tempo ao rival a que me colla o balón. Oh. Entra. Ay, Manolo, te que ser suyo. Non, aí xa nada, aí xa sabía que non iba a ser. Eu como me mandes polo aire xa non a podo parar. Xogo aéreo. Ay, mi madre, puso meu que meto os 10. Eu xa dixen que tuvera pota no
aqueles dos que metí. E agora acabas de confirmar. Está tilteando. Que? Xa dixen que iba a ser ele o que marcase outros 3. Xa dixen eu. E vai ir outro. Aí vai. Porque tocou no chan. Ah, tocou. Fantástico. Con posibilidade de meterme 11. Que me vai meter. Que vou Pero fazer tamén, o pero contrario. date conta que tamén vos mete el sin problema ningún. Así que, quédate con eso. A mí méteme calquera, que o problema non é Alex en sí, é calquera. Calquera me pode marcar. Que eu xogo contra unha CPU en Pro, un contra un, e teñas de perder. Bueno, un pro tamén costa un pouco, É que novatos xa máis que nada... No, en novato é que son retrasadas. Xa, máis, Básicamente. máis na bola inicial xa non van por ela. Van a modo. E daslle un toque xa a metes. Pero en Pro, tío, ainda que se lles vai a ollar alguna vez... Que a mí o que me frustra é a cámara, tío. Que nunca sei con cal ir, porque a da bola jódeme cando estás moi cerca dela. Solo me sirve cando estás lexos. Normalmente, cando te la bola cerca, tens que cambiar para outra. Xa, pero o problema é que non sei se comando, supoño que comando se le vai a mellor, porque eu vexo moi sensible, sabes? Eu cambio nada de dirección e parece que giro unha burrada. Pois seguramente, sí. Eu teño que probar un esquema novo de controles que bien recomendado, a ver que tal vai. En plan, non, é unha chorrada, en plan, fai que funcionen os touchpads, funcionan como un volante. Oh, claro que me paso, me cago na puta. Vale, xa me pasei de lado, tomar por saco. Pecaré, Manolo, pecaré. E Manolo? Vai, Acá. Sí, o sí. vai. Hostia, que acabo de pasar aí. En serio. Que me frenei. Frenaste e a bola fixo unha cousa rara. Ao menos na miña Hai que saber. pantalla. Hai que saber, hai que saber. Falta eso, Si, hai que saber. paráchela no aire con un telequinés. Home, Oh, hostia. Foi unha cousa rara aí. Ostras. vai dentro. Ui! Uau, sorte. Uau! Thanks. Aí vai. E Bom, eso dentro non vai. De fora tamén. Xa non é a primeira vez. Cantas veces a min, parándome a CPU unha bola, me marca. Non me dera a min ese control, isto. É que eu nesas situacións ou perdeu a bola ou acaban me quitando. empezamos a facer como os bots, isto de adiante, para atrás, Xa, pero é que o problema é eso, ti vas moi rápido, porque queres facer todo rápido e pasa, queda chavalón atrás, a mí sempre me quedan atrás. Eu quedo quieto no sitio da hora. É un contra un, que dar a bola atrás, xa podes ir gol para o outro. É que é eso. É que ese é o puto problema, é un contra un. Pero é que sei o que hai que evitar. Pero é que eu non podo evitar un niño manqueira.
Que a mí tamén me pasa, Manolo. Non ves que me levas a Xa, joder. A ver, se levas máis ou menos o mesmo tempo que a min é normal. E aparte te estimas horas que a min, que sei. Bueno, caralho. As horas. Non sei. Xa un día... Mas Un tampouco día que me quedou aí no menú principal. 20 minutos polo menos. Eso suma tamén. Eu tamén fui meter un pelín media hora cambiando os verbos ao coche. Como ten que ser. Ahora este cambio de grau vamos deixar un marico imposible, non? Pues. Hostia, que logo. Que foi? No, que acabo de ver agora. Estaba mirando o TeamSpeak. Ai, vos moi baixo comparado cos caras. Estás yo con unha máis alto. É verdade, eso, pues mira a ver se me deixaxe subir un negativo en solo. No. Me cago! A ver, ó, ponte de pé. 2 horas para poñerse de pé. Ah, Dios, 2 horas para poñerme de pé. Non chego. Entonces, madre mía, qué triste. Madre mía, qué triste. Que al menos tiña que marcar o gol, non? Oh, A mí, no tempo que che queda ahora, marcachesme 3. Casi 4, tamén. Veña no aire, outra vez. Caso de voar. Ah, puta. E aparte quedo voando e quedo sin turbo. E tras a trick. Veña, ainda me mete 3 goles máis. Amor. Va por culo. Primeiro rise e despois xa di, por poder? Aí está. Uno. Digo, che, que me pode meter outros 2. Quinto hat-trick. Méteme outros 2. Aí xa faz tempo. bastante. E que a mí tamén o que me jode. A ver, Ala, xa sei outro que máis. É cuestión de técnica, xa o sei, pero é que a maioría dos balóns sempre van ao meu campo, tío. Iso é porque saltas mal. Hai que saber despejala. Xa estou dicindo que xa sei que é cuestión de técnica, pero a veces provei con distintas formas e acaba indo, porque o problema de que diste antes é que rebate no outro e vai para atrás. Porque para mí eu sempre sacada para un lado e intentar tirala de frente. Dios. Vente, Jafquín, como faz? Se che ¡No! A ver un segundo máis. Entraba, A ver un segundo máis, entraba. Veña, dale vos.